Sonos Sonoros presenta O Piñeiral do tío Ambrosio, de Emilia Pardo Bazán, publicado no número 290 do xornal Blanco e Negro no ano 1896. Locución: David Fernández Bahamonde. Traducción: David Fernández Bahamonde. Ao voltar de examinar a diminuta ardade que lle daban en garantía dun préstamo ao 60%, ocorreuselle ao tío Ambrosio de Sabuñedo botarlle un ollo ao seu piñeiral de Magonde para ver que xeitosos e fermosos estaban os piñeiros vellos e como medraban os novos. Aquel piñeiral era o quitapesares do tío Ambrosio. Dentro dun par de anos contaba sacar del unha boa morea de cartos. Para daquela estaría sentada a estrada a Marineda, e o transporte sería doado, e os licitadores numerosos e xenerosos das ofertas. Se o tío Ambrosio poidese, baixo dun fanal de vidro, gardaría os seus gallardos piñeiros de Magonde. Apenas traspasara o lindeiro, o vello soltou unha imprecación. A súa dereita, e sangrando aínda densa resina, víase o toro dun piñeiro recentemente cortado. Poucos pasos máis alá, outro cepo delataba un atentado semellante. Nin rastro do tronco. E o tío Ambrosio, botando escuma de rabia, contou ata 5 piñeiros soberbios cercenados e roubados. Por quen? Ao instante, o pensamento do tío Ambrosio fixouse en Pedro da Furoca, alcumado o Grilo, o máis vagabundo e ladrón da parroquia. Só el sería capaz dun golpe de man tan atrevido: sacar o carro de noite, cortar e cargar os piñeiros coa axuda de algún pillabán da súa mesma laia e vendelos baratos en Marineda, porque para o que lle custaban, mal rayo. No medio da súa furia, o tío Ambrosio concebiu unha idea xenial. Cría ter atopado o medio de facer o piñeiral inviolable. Regresou á aldea e gardouse ben de se queixar do roubo dos piñeiros. Ao contrario, nas conversas xunto ao lume, nas esfolladas, a saída da misa maior, asegurou que ignoraba o estado do piñeiral, que non se atrevía a achegarse por ali nunca, aínda que lle interesaba vixiar as súas árbores. Dende que un día, ao caer a tarde, vira cos seus propios ollos que había de comer a terra unha cousa doutro mundo, probablemente unha alma do purgatorio. E como a tía Margarida e Feliciña de Zas lle preguntaran, morta xa de medo, as sinais da alma, o tío Ambrosio describiuna minuciosamente. Era moi altísima, arrastraba uns panos brancos e unhas cadeas que metían un ruido atroz, e daba cada suspiro que tremía a arboreda. 2 ollos de lume completaban o retrato daquel ser misterioso. Algúns mozos, preciso é confesalo, riron da descrición, porque o escepticismo fai xa estragos ata nas aldeas. Pero as mulleres, os vellos e os nenos apoiaron o conto do tío Ambrosio, e o Grilo foi dos primeiros en persignarse se pasaba cos seus bois por diante do piñeiral. Fregaba o tío Ambrosio as mans, querendo salvados os piñeiros, cando experimentou unha gran sorpresa e unha impresión profunda. O rapaz da tía Margarida, Coriños, volvendo do monte ao anoitecer, cun feixe de xestas ás costas, vira tamén na linde do piñeiral a alma. O tío Ambrosio interrogou ao rapaz, cuxos dentes aínda rinchaban de terror, e oíno repetir puntualmente a súa propia pintura: a estatura xigantesca, os lenzos brancos, os ollos de brasa e os prañideiros suspiros da visión do outro mundo. Pensativo e maravillado en extremo, quedou o tío Ambrosio con tan estrana noticia. Mellor que a ninguén sabía el que o da aparición era unha mentira ben gorda. Porén, Goriños afirmaba-o de tal maneira e con tal acento de sinceridade que francamente daba que pensar algo
e mesmo moito. E por se non abondasen as afirmacións, Goriños caeu enfermo do susto e estivo 8 días na cama sangrando polo brazo esquerdo. Ata que o rapaz convaleceuse, o tío Ambrosio, sen saber a razón, sen definila, non tivo ganas de dar unha volta polo piñeiral. Era preciso ver o que ocorría, e o vello necesitaba, para non quitarlle verosimilitude á súa propia invención, ir de xeito que non o visen á boca da noite. Así o fixo, provisto de vara e navalla, e rodeando entre millos e despois por unha telleira abandonada xa, na que formaban barrancos os buratos abertos para extraer o barro. Ía cautelosamente, buscando a sombra das árbores, ollo alerta, latexando o corazón. Ao toparse preto do piñeiral, detívose un intre respirando. A lúa, que acababa de asomar entre dúas sombrías nubes, prestaba un aspecto fantástico aos negros troncos erguidos e apretados, como feixes de columnas. E o vento, ao cruzar as copas, arrincáballe salmodias lúgubres que parecían choros e lamentacións de ánimas en pena. Volveu a lúa a cubrirse, e o tío Ambrosio, disposto xa a salvar a linde, oiu de súpeto un golpe xordo e ao mesmo tempo doloroso suspiro. Erizóuselle o escaso cabelo e, espavorido, botou a correr en dirección oposta ao piñeiral. Ao pouco treito recompúxose, que, ao fin, era duro de pelar o tío Ambrosio, e xurando entre dentes volveu atrás, propoñéndose entrar no seu piñeiraliño, malia todos os xemidos e golpes que alá dentro soasen. Outra vez, refulxía a lúa no alto dos ceos, e a súa luz, fría e triste, en vez de prestar tranquilidade ao espírito, aumentaba o pavor. Os mil ruidos da natureza, o corretear das alimañas, o manso rumor da follaxe, adquirían a tal hora e en tal sitio unha solemnidade medorenta. Xa preto, o tío Ambrosio creu oír de novo o fatídico golpe, apagado, mate, a maior distancia. Dominou o estremecemento dos seus nervios e adiantou 2 ou 3 pasos. De súpeto, os seus pés craváronse na terra como as raíces dun piñeiro. Saindo do máis fragoso da espesura, acababa de aparecérselle, atención, a cousa de outro mundo. Alí estaba, alí, conforme coa súa descripción, tan alta que os seus inflamados ollos parecían brilar na copa dunha árbore, arrastrando melancólicamente as brancas teas do sudario, cuxos fúnebres pregues movía o vento da noite, camiñando pouco a pouco, facendo resoar as roucas cadeas e suspirando horriblemente, como deben suspirar os condanados. O tío Ambrosio abriu a boca, os brazos despois, cambaleouse e caeu cara atrás, o mesmo que se lle desen un gran pau na cabeza. Aplastouse contra a terra, sen movemento, sen coñecemento, desmayado do susto. Volveu en sí ao tempo que amencía. O orballo nocturno que tendía unha rede de alxofre diamantes sobre a erva empapara as roupas do labrego e penetrara ata os seus osos secos e vellos. Quíxose incorporar e sentiu agudísimas dores. Atopábase tolleito ou pouco menos. Berrou pedindo auxilio, pero ningunha voz respondeu á súa. O sitio era moi solitario. Por alí, dende que faltaban os telleiros, non existía vivenda humana. Mal como puido, e arrastrándose, o tío Ambrosio tomou o camiño da súa aldea e da súa casa, e a súa muller, ao velo moribundo,
decidiu avisar ao médico, con quen estaban igualados por 6 ferrados de trigo anuais. Veu o doutor, e houbo receita longa porque o tío Ambrosio sufría unha febre reumática das máis perigosas. Lenta foi a convalecencia, e o vello usureiro andou con muletas máis de 2 meses. Cando puido valerse polo seu pé, estaba tan consumido e desfigurado que na aldea non o coñecían. O tío Ambrosio volvera á vida cunha idea fixa incrustada no seu miolo agudo e sutil. Quería a toda costa ver o Piñeiral. Velo claramente, o que se di velo. E como non estaba para camiñadas longas, arreou o seu burro e ás 12 do día, cun alegre sol, meteuse polo sendeiro e cruzou a linde. Dende o primeiro instante, advertiu que aquilo era unha perdición. Á dereita e á esquerda, entre poucos piñeiros respectados para encubrir a tala, só se divisaban cepos, uns frescos, brancos e resinosos, outros cortados xa de antigo, ennegrecidos e gretados. As 2/3 partes do magnífico piñeiral desapareceran. E o tío Ambrosio, ante aquel espectáculo de horror, descifrou perfectamente os golpes xordos, a aparición da alma en pena e a fácil credulidade do grilo. Crispou os puños, deuse unha forte golpe na fronte, mirou para o manso burriño e murmurou: «Aínda son eu máis».